separo xamais é un amigo. O meu amigo é o soldado do Rexemento de Dragóns de Alcalá, cabo que garda a Real Fábrica de Tabacos da miña cidade, Sevilla. Encántame velos facer garda, aínda que debe ser moi difícil, porque non se poden mover ni para ir ao baño. Aínda que os soldados de Dragóns de Alcalá montan a cabalo, o meu amigo é tan forte e tan poderoso que realmente non parece un simple cabo, parece un auténtico dragón, un deses seres mitolóxicos que botan lume pola boca. O meu amigo sácame 3 cabezas e ten un uniforme que reluce na oscuridade. O seu nome é Don Xosé. Só as persoas importantes teñen o don diante. O meu pai non o ten, e iso que, para min, é o máis importante. Don Xosé non é de Sevilla, é navarro, ven de Elizondo, para loitar fronte os contrabandistas do meu barrio. Aquí hai moitos, por iso sempre hai liortas. Din que se gaña moitos cartos sendo contrabandistas. Eu non sei onde se estuda, pero non me interesa, porque pasa moito tempo nos calabozos. A mí non me gustan as pelexas, por iso Don Xosé é o meu heroe. Eu só sería capaz de pelexar se me quitan a miña pelota. De maior serei como a Don Xosé, levarei uniforme igual co seu, farei garda e non me quitará a pelota nin o meu pai.
cidade, Sevilla, hai unha fábrica de tabacos. É o edificio máis grande que poidas imaginar. Din que non hai outro igual no mundo. O mundo tamén é grandísimo, non si? Todas as mulleres do meu barrio traballan na fábrica. Son cigarreiras, porque son elas as que fan os cigarros que outros fuman. A miña nai di que a xente que fuma perde os pulmóns polo camiño. Cando eu vou camiñando teño encontrado algunha moeda, pero pulmóns nunca. Ai, a miña veciña Carmen é cigarreira. É a muller máis guapa que coñezo. Cando sexa maior vou casar con ela, aínda que ela non o saiba. Ás veces vou esperala á saída da fábrica, só por vela. Cando soa a sirea, a praza énchese de mozos que esperan por ela. Todos queren ser os seus noivos. Carmen, que é moi libre e salvaxe, sempre lles contesta cantando esta canción. A min encántame. O amor é un paxariño que ninguén pode domesticar. Querer atalo vai ser en vano se prefire querer voar. Está claro que ela desexa ser libre e non estar atada a ningún home. Pero, a pesar diso, a ela encántalle bailar cun mozo e despois con outro. Faino tamén que non se pode mirar para outro lado. O meu pai di que non mire para ela, que é unha fresca. Pero eu penso que a praza do meu barrio é máis bonita con Carmen bailando.
Hoxe non tiña ganas de xogar o balón. Hoxe só quería xogar con miña boneca. Aínda que onte foi a primeira vez que Carmen deixou de bailar na praza. Agora mesmo remato de ver unha liorta entre Carmen e unha das cigarreiras da fábrica. Carmen enfrontouse á moza de Don Xosé. Carmen foi tan salvaxe que até chegou a marcar a outra rapaza na meixela. Tanta lea montaron que os soldados da garda tiveron que acudir a poñer fin ao altercado. Don Xosé detivo a Carmen para levala ao calabozo. Púxenme moi triste pola cigarreira ferida. Púxenme triste tamén por Carmen, porque a min non me gustan as pelexas.
Polo que din os maiores, que cando te enamoras dalo todo pola persoa que amas. O que non sabía era que o amor facía tremer. Imagino que é porque o corazón latexa tan rápido que fai tremer todo o corpo. Eu vino. Carmen, mentres era detida, fíxolle un baile a don Xosé que provocou que todo o seu corpo tremera, ata o punto de deixala ir. Pero creo que don Xosé equivocouse. O meu pai contoume nunha ocasión que cando o soldado non fai o que lle mandan os superiores, primeiro é arrestado e se non aprende ten que abandonar o exército. Por deixar fuxir a Carmen, don Xosé terá que renunciar a ser soldado, pois está namorado dela. Xa non poderá nunca máis estar de garda na fábrica de tabacos, nunca máis vestirá o seu uniforme. Agora tamén estou triste polo meu amigo. Agora xa non teño ganas de xogar nin sequera coa miña boneca. Hoxe, o meu pai chegou tarde a xantar. Non podo entender como o meu pai pode chegar tarde a xantar o día que hai gazpacho. Eu non o faría. Estivo na cantina. Como a miña nai non lle gusta que o meu pai vai a tomar manzanilla cos seus amigos, berroulle bastante. Para cando se calmaron os ánimos, eu xa ia polo terceiro vaso de gazpacho. Xa na mesa, o meu pai comentou que vira a Carmen na cantina dun brazo dun toureiro de Sona. Esta boa puxo moi contento. Carmen de novo no barrio. Que alegría saber dela, xa que había moito tempo que non aparecía ni pola fábrica ni pola praza. O meu pai criticou a Carmen, pero el volveu dicir que era unha fresca por estar hoxe con un e mañá con outra. Pero para mí, con todo, pensei que o meu pai non sabía nada de liberdade. O meu pai tamén comentou que vira a don Xosé na cantina. Dixo que estaba todo perdido por amor. Non podía superar que Carmen a deixara polo toureiro. Non era de extrañar, porque o toureiro tiña un traxe de luces, como para non velo. Ese home facía moi ben e a xente sacaban ombreiros entre bulicio e aplausos. O de estar tolo non é bo, pero estar borracho tampouco. Non si. Se meu amigo estaba triste, perdido, tolo, eu tiño que axudar. Necesitábame. Unha partida palota seguro que lle facía esquecer todos os seus males. Laveime as mans e sen facer ruído saín pola porta de casa a toda velocidade. Cando cheguei á cantina, don Xosé estaba tendido no chan. Estaba moi mareado. Tiña a mirada perdida. O seu corpo estaba aí mesmo, pero ele estaba moi lonxe. Dixe varias veces sola, moitísimas veces, pero non respondeu ningunha delas. Non parecía ser o meu amigo de sempre. Don Xosé, trouxe un balón. Xogamos. Apartou con violencia. Era certo, don Xosé estaba borracho.
vai pasar? Cando don Xosé ve a Carmen do brazo do toureiro, rindo como sempre, pero máis guapa que nunca. O amor de don Xosé converteuse en odio. O odio en ira, e a ira nunha especie de dragón que poseía o seu corpo inteiro. Don Xosé, convertido nesa despiadada besta, abriose os fauces, escupiu un lume e quitoulle a vida o afamado toureiro con sona. Don Xosé, cando recobrou a cordura, deuse conta do que acababa de facer. O meu amigo matara a toureiro amante de Carmen. Aterrado polo que acababa de facer, púxose correr. Corrió moitísimo. Imagino que fuxía para que os seus antigos compañeiros, os verdadeiros dragón de Alcalá, non lle deran alcance. Eu corrín tamén, rapidísimo, tanto como pude. Corrí ata chegar a miña casa. Quería esquecer o vivido. Abrazaime a miña nai e non puiden deixar de chorar durante semanas. Xa pasou moito tempo, moitos meses desde o asasinato do toureiro. Carmen volve a ser unha muller bonita, a máis bonita e alegre que coñezo. Volve a estar contenta. A saída da fábrica de tabacos sempre vou buscala. É increíble o seu sorriso. Como sempre, xogamos un rato. Sempre ten un ratiño para xogar o balón comigo. Carmen segue a bailar, segue a ser libre, sen atiduras impostas por ningunha persoa. Pero unha tarde, cando estaba Carmen a bailar na praza do barrio, apareceu don Xosé. Despois de tantos meses, por que volvera?
Co tempo entendín que o drogante de Xosé sentía por Carmen o mesmo que eu sentía pola miña pelota. Pero ese sentimento non era bo. Querer algo ata o punto de perder a vida por él, ata o punto de matar por non poder telo. Ese sentimento non é bo. E non quero ter ese tipo de sentimentos. Eu non quero telos nunca máis. Non os quero.
As cousas, como a miña pelota, poden ser de alguén, pero as persoas non teñen dono. Don Xosé non quería que Carmen estivera con ninguén máis. Non quería compartila, non a quería ver libre que voara, non a quería deixar ser. E por qué? Porque don Xosé non a quería. Don Xosé non quería a Carmen. Non volvín xogar coa pelota, non volvín o cambio de garda na fábrica de tabacos, tampouco volvín á praza do meu barrio. Non volvín querer ver a don Xosé. Non quero ser seu amigo nunca máis. Non quero ser como a él. Non quero levar o don diante. Non quero ver máis dragóns. E por que non quero? Porque non quero querer como don Xosé quería.
pone nota, ¿vale?